Eu nacín no ano 14, o 22 de setembro, o sea, un mes e uns días despois de empezar a primeira guerra europea, o sea, a guerra mundial. Meu pai era aliadófilo, era simpatizante dos franceses. Naquela guerra foi entre Francia, Inglaterra e Rusia contra Alemania, o Imperio Austrohúngaro. E por iso me puxeron, porque o presidente da República Francesa chamábase Raimundo Poincaré, o zar de Rusia Nicolás e o rei de Inglaterra Jorge. Pois eu puxeron Raimundo Nicolás Jorge. Eu fui un dos fundadores das Juventudes Socialistas aquí en Rondera no ano 82. Era Jesús Bernardes, Telmo Bernardes, Alfredo Vidal, eu, Esmundo Villasanta, éramos moitos. E despois, claro, estas cousas empecé a estudiar, na normal, xa, no instituto, cando estaba no instituto non tiña intervención política ninguna. E depois ao terminar, sí. Entonces ingresei nas Mocedades Galistas. A última asamblea que se celebrou, asistín en Ourense, foi o 2 de maio do ano 36. Eu estaba ilado por esa. Pensabas o petazo que foi a guerra de España. Aquilo foi horrible, horrible. Cantos apareceron hoxe? 20 en Amoedo, 6. E iso fixo un impacto en nós terrible. Que se pensaba en cuestións pedagógicas eran aqueles momentos. E pois foi vegetar, vivir, vivir aquí pa diante. Desde o ano 36 hasta o 40, hasta o 40. No 40, claro, deronlle plaza a todos, escola, menos a mí, que eu estaba sometido a expediente. Entón solucionamos a cousa e habilitáronme para continuar estudios. E no ano 41 tuve a primeira escuela. Eu fui condenado a 6 anos. Aí pasei 2 anos, un mes e 8 días en Vigo, redimín a pena polo traballo e salín pois no mes de marzo do ano 50. Volvín outra vez a ingresar na escuela, pois foi no ano 53, e marcheime, alejándome daqui, claro, marcheime para Logroño, alá en Brieva de Cameros, un puebleciño que estaba a uns 20 km dos Picos do Urión, e ali pasei hasta o 57. Volvín aquí por consortes da miña muller, que estaba aí en Puenteareas, e aí estuve, sei se foron 7 anos en Puenteareas. Depois vin polo Viso, e do Viso a Reboreda hasta que me jubilei. Esa é toda a miña historia, coas súas peripecias consiguientes.